preguntar, porque vostede empezou traballando no servizo interna. Non era o soño de ninguna rapaza, obviamente. E foi duro. Moito. Pero a sorte, moitas veces falamos de casualidades e ao mellor despois no guión da vida non parecen tantas casualidades. Vostede chegou ao High Pine Club. Sí. Que lugar era ese? Pois ese era un club que ti se querías entrar ti non podías ir nin nadie, tiña que ser membership. Había que ser socio? Exacto. Pero cheguei ali porque, xa contei, resulta que eu conocía unha chavala, un pa descanse. Isolina? Isolina, que vivía, que traballaba ali no club de camarera. Non, traballaba na cociña. Traballaba na cociña. Eu un día dixenlle, vina na tenda e dixeme, por que non ves un día a verme, Elena, por que non ves un día a verme? Dixen, calquer día vou, calquer día vou. E un día, fum, cheguei ali, así fui ao club, cheguei ali, e estaba Josep, en paz descanse. O que pasou é que Isolina non estaba, pero estaba o amor da túa vida durante 59 anos. Increíble. E vouche axudar porque isto, mira, é maravilloso amar, verdade? Moito. É maravilloso amar e despois perder. Non é maravilloso. Non. Pero hai xente que non coñece o amor en toda a súa vida. Pero conocino, ojalá o tuvera, pero non está. De verdade que, mira, necesito poñerme ao teu lado, eu non sirvo para estar na distancia, sinto moito, Elena, poñome na... Por favor, non pide perdón. Vos coñecedes a esa xente que toda a vida pediu perdón e justamente son os que menos lle temos que perdoar absolutamente nada. Porque perdón por traballar, perdón por amar, perdón non. Ali coñeceches a unha persoa maravillosa que se chama O Amor Veu e parlava italiano. Sí, era italiano. Ele era italiano. Pero foi, voulle poñer un pouco de broma a cousa, porque a cousa un pouco de broma tiña no principio, verdade, Elena? Porque el foi moi lanzado. Demasiado. Demasiado lanzado. Como bon italiano, é así. Sí que son. Verdade, contanos, porfi, porque non parecía que fora un home serio e despois tiveches 59 anos con el. Como foi ese momento? Pois nada, ese momento foi que cheguei ali e dixeme, hola, xa me falou español. Dixen, sí, hola, veña a visitar a Isolina. E dixo, pero Isolina non está. Dixo, bueno, pero ven, pasa. Non podo pasar, que non te conozco de nada. E dixo, non, eu voume. Neste momento, eu marchei, e dali un rato vou chegar a Isolina. Josep xa tiña coche, naqueles tempos, xa tiña coche. E daquela dixolle, veu unha rapaza a buscarte, a ver, quen era Elena. Dixo, pois, vamos. E colleron o coche, e eu iba para a casa onde traballaba. Era unha residencia, porque deixame cambiar da casa. E dixo Isolina, pois vamos, e fomos. E parou un coche ao meu lado, parou un coche, eu seguía, pero claro, mirei, e dixo, Elena, e Isolina dixo, coño, Isolina, ti aquí logo. Dixo, non, é que foi un recado e viña. Dixo, bueno, pois vale. Con isto baixase Josepe do coche e di, mujer, entra, pasa. Dixo, non, eu vou, xa estou trequiña, vou. E daquela dime Josepe, bueno, mujer, igual algún día nos volvemos a ver. Dixo, pois sí, foi así talmente. Tiña un corazoncito pindote. Claro. Quito o corazoncito da cadena e doumo. Perdón. Pero doullo prácticamente non vos coñecíades nada. E de repente dache un corazón e diste, este é un lanzado. Non quero, te estar de broma, dixo, collello, muller, collello, xa que cho dá collello, pero se non conozco de nada. Dixo, pero ti collello, eu collello. Mira, nunca podemos quedar con esa primeira impresión e ás veces ser moi prudentes tampouco é o mellor, porque ao mellor cerrabas a porta ao amor tan grande que tiveches. Increíble, Elena, como ese corazón que che deu abriu as portas dunha historia de película. Sí, totalmente. Que é sorprendente. E de anécdotas, claro, nos comentábamoslo antes, cando estábamos lendo a historia da túa vida, dixemos, é que iso hai que velo para crelo, porque unha rapaciña de Coirós que decide con 19 anos chegar a Londres e que acaba coñecendo as maiores estrelas a nivel internacional. Sí, Cliff Richard,
tamén, non? Sí. Non só Tom Jones. Non. É que, mira, hoxe estás aquí porque, obviamente, onte foi o concerto de Tom Jones, ti como gran fan del, e lle serviches tantas veces eses cócteles que tomaba el. Bloody Mary. Bloody Mary. O con tomate o con orange juice. Oye, como se nota esa pronunciación de vivir tantos anos ali, Por que non dices Bloody Mary, non? Bloody Mary aí. Claro, é religión, o idioma ali, ademais, non? Me olvido, Sí, me olvido moito. pero non te olvidas de como foi aquelo, de telo a él como cliente e ter esas conversas. Claro, por favor, Elena, eu é que necesito que nos expliques como foi esa primeira vez que estás ali traballando sen falar moi ben o idioma e ves que entra pola porta, eso, Tom Jones. Sí, pois na primeira vez que veu, nadie sabía que nós tiñamos, bueno, estábamos camareros todos xuntos. A primeira vez que entrou nadie dixo quen era de que xa de ser, pero a segunda vez que veu dixo un andaluz, ven aí outra vez Tom Jones, ven que Tom Jones, e todos salimos, claro, a ver, bueno, a min tocárame de servilo, e máis a Josep, en paz descanse, tocárame de servilo, pero tan amable. Claro, tan amable. Tan, sabes, campechano, nada, en cambio había, porque ali iban abogados, iban médicos, en cambio había algún que... Era un pouco déspota, pero el non, con toda a categoría que ten, que tivo e que sigue tendo, porque actuou onte na Coruña e ten 86 anos. Como o biches? A ver, maior, pero igual. A voz igual e todo igual. A voz igual, non? Sempre venía cantando, Dijo, bueno. Claro, non sei se temos algunha canción del por aquí, porque a xente, ao mellor máis nova, ao mellor non sabe quen é este mito, porque... Que maravilla, E me recordou, e chorei porque me recordou cando entraba cantando sempre para o club. Era así un campechano. Sí, a xente. E ti, naqueles momentos, eras consciente da auténtica estrela que lle estaba servindo as copas? Ou para vos era un amigo máis, un cliente máis? Ya era famoso, ali xa era famoso, xa todo o mundo falaba de Tom Jones. Foron anos maravillosos, pero claro, hai un... Quero dicir, foron anos maravillosos porque ali teño entendido que ían moitos famosos a ese lugar privado porque estaban tranquilos. Ali había actrices, ali había todo ali. Sí. Algún nome que nos poda dicir? Xa dixo Cliff Richard, dixo Tom Jones, alguén máis? Albert Hampden, os Beatles que viñan moito. Os Beatles? Os Beatles? Quen son os Beatles? Que non me dou conta agora. Nos coñezo. Eu xa non me acordo dos nombres deles, pero sí. Maravilla, o sea que... Toda esa xente... A ver, xente normal como nós, por dicir, a ver, xente traballadora así, ali non había. Mira, entón a ti disfrutaches daquel momento, non? Ti e máis Giuseppe xuntos, facendo unha vida, non? Aquilo era unha cousa soñada, pero, claro, os protagonistas desta vosa vida erades vós. Vos erades as estrelas da vosa vida, entón vos tamén queríades facer un camiño noutro lugar, que foi cando volvéchedes, non? Sí, volvemos, porque a parte do club, despois xe contei ao chico, o director quixo montar un restaurante, e dixo, Josep, mira, porque era o director e máis outro máis, que morreu tamén para descanse, dixo, mira, por que non abrimos un local noutro pueblo? Vivíamos cerca do outro pueblo, pero claro, no club, era o club, vivíamos ali, pero despois chegamos a comprar unha casa lá en Inglaterra, todo. Entón, Chapulina dixolle, mira, vamos a abrir un restaurante, abrimos un restaurante en Inglaterra, nos cos socios. Claro, os socios. E resulta que era precioso, la Cueva Azul se chamaba, precioso, precioso. E resulta que... Cando fixeron o contrato, que era dun banco, o local era dun banco, resulta que, sí, firmaron e todo, pero non leron a letra pequena. Na letra pequeniña dicía, supuestamente, Chapulina, que era o máis... Sí, experto. Máis experto. Claro. Claro, non leo a letra pequena. E aos 5 anos quixeron o local de volta. E aí foi cando... Cando Giuseppe dixo, eu me vou para España. Moi ben decidido, porque despois... Para ubicarnos un pouco, canto tempo estivestes en Inglaterra ata que decidistes volver? Pois, cando foi eso que dixeron o local de volta, xa decidimos... Pero canto tempo estivestes vivindo ali ata que decidistes volver? 20 anos, eu 20, Giuseppe 24. Claro, mira o importante que é ter a experiencia previa de saber que vas poder levar o teu propio restaurante, non? Entón xa estaba, todos os mimbres estaban postos alicerces.
xa tes unha idea. En Betanzos. En Betanzos. E como se chega a montar un restaurante italiano, la Sinuesa, non? Sí, en aqueles tempos, sí. En Betanzos, e de repente levar a palma e un premiazo como a mellor tortilla. Como A mellor se come tortilla isto? de Betanzos un restaurante italiano. É que, a ver, Sí, manda truco. no, porque xente o di. Bueno, agora non, pues xa nos conocen, pero sí. Pois un buen día, estábamos ali, había unha rapaz e dixo, vámonos presentar a tortilla de Betanzos. No, que non vamos a presentar Claro a que pizzería sí. a tortilla de Betanzos. Bueno, pois sí que nos vamos, bueno, pois presentámonos. E ganamos o 17, o 18, o 20, pero xa non nos presentamos. Ai, Non mira. fai falta porque ti xa puseches a guinda onde había que poñela. Isa, eu Dime, teño que darlle as grazas a Elena de parte de toda a xuventude que salimos algunha vez pola Coruña, porque a Sinuesa, grazas a ela, fomos alimentados para casa cando xa acabou a noite de festa. Moi ben. Porque todos ás 5 da mañá fomos a unha máquina expendedora destas pizzas, a colleron a Sinuesa que estaban deliciosas. Claro, que son referencias. É que era, vamos, o vitamínico perfecto para as 5 da madrugada. Sí, pero non sei se hora desfixámonos dela. Claro. E unha cousa, Moito traballo. Agora, imagino, claro, xa ti imagino. xa traballaches todo o que tiñes que traballar e esforzarte, agora que traballen Pero outros. sigo traballando, Creo cho ben, xa me parecía, era o que che ia preguntar. Entre outras cousas, quería che preguntar tamén, ti, agora que te ves na distancia, ti imaginábaste así cando marchaches con 19 anos? Pa nada. Foche la nai que quixeches ser? Ves? Eso é o que realmente un se ten que sentir orgulloso, non? Sí. Da familia que Sí, construiu, non? Sí, moito, pero bueno, perdín o rapaz.